Hostia, non puxen o cartel. Hola, moi boas a todos. Benvidos a esta canle, benvidos a un novo vídeo. Que tal estáis? Me estoy quedando chosco porque se me está quemando la vista con tanto sol que fai hoxe. Aquí estamos nun novo capítulo de Juego de Tronos. No, aquí estamos nun novo vídeo. Esta vez vamos a facer xa o séptimo resumo fin de semanal. Ou este pode ser xa definitivamente o primeiro resumo semanal da tempada 2018, porque fomos toda a semana pasada fomos de festa. Sí, toda. Desde o lunes 15 ata o domingo 20. 6 días de festa continuada en pleno mes de maio e no norte da Coruña. Isto é moito dicir, é moito dicir. Así que vamos a chamar o primeiro resumo semanal do ano. E, bueno, vou vos contar un pouco a que festas fun, que formacións fun ver e valorarlas un pouco así por encima. Así que nada, arreando que a gerundio. Vale, por Dios, creo que repetín esta camiseta, Con esta camiseta xa fixen un vídeo. Bueno, creo que foi na Cala de Valeixo, así que non importa. Vamos a empezar xa con este resumo semanal. Foron 6 días, pero solamente fomos a 2 festas, vale? Solo fomos a dous lugares de festa. Durante a semana fomos ás festas do San Isidro dos Pazos en Neda, que fixeron aí por medio da semana, aí a lo loco, total, así as orquestas salen máis baratas. E ali fomos a ver a Grupo Tribal, a Grupo Pecados, París de Noia, Panorama e El Combo Dominicano. En canto ao Grupo Tribal, pois bueno, é un grupo típico da zona, gente de zona. Ten 2 voces femininas, unha voz masculina, un tío que ademais toca un pouco percusión, e despois está o que pon a música, Beñaco. E bueno, un grupo de baile, un grupo típico da zona, ten pouco trato co público, deféndese ben a nivel de voces, é un grupo, bueno, pois sobre todo o que sempre digo, ¿no? neste rango. É un grupo que funciona moi ben a nivel de que a xente pase ben, de que a xente o baile, ¿no? Despois tamén vin a Pecados, que tamén o mismo esquema, ten 2 voces femininas, unha voz masculina e despois o que pon a música. E bueno, quizáis as diferencias que hai entre Pecados e Tribal é que Pecados ao mellor ten un primeiro pase de baile máis clásico, máis cumbia normal, mentras que Tribal ao mellor xa decide tirar un pouco máis por música de baile, pero actual. E despois no segundo pase, quizáis Tribal lle pega un pouco máis a todo, Pecados tamén, pero quizáis hacia o final do segundo pase mete algo máis de rock que Tribal. Pero vamos, o funcionamento é igual, a forma de traballar é a mesma e o resultado que a xente pois é parecido, así que sin máis. Despois ali tamén fomos a ver a París de Noia, que estuvo o 15, Panorama que estuvo o 16 e o 17 estuvo el Combo Dominicano. No caso de París fixeron pase completo, no caso de Panorama e el Combo fixeron pases alternos. O día que máis houbo foi o día da Panorama, porque obviamente era a víspera de festivo, dos outros 2 días máis ou menos iguales. Bueno, había xente, para ser o día que era, había xente, pero non era unha cosa loca. E nada, non vou valorar moito máis destas formacións, porque, bueno, sigo tendo a mesma opinión que tiña cando as vi no Alto do Castiñeiro. Para o meu modo de ver, as 3 formacións están mellor que o ano pasado, creo que están un pouco máis pulidas, sobre todo a que máis mellorou dende o meu punto de vista foi París de Noia no tema de repertorio. Panorama creo que tamén mellorou, aínda que sigue un pouco no seu estilo, e o Combo é o estilo que ten, entonces realmente non hai máis. Pero para meu gusto as 3 formacións están mellor que o ano pasado. E pouco máis podo falar máis deste tipo de formacións. Decir ademais que París estrenou un novo popurrí no segundo pase, bueno, no que lle correspondería o segundo pase, suave e lento, picardía. E despois o Combo Dominicano tamén estrenou un tema novo, que non me acordo ni como se llama, ni de que ritmo era, ni nada. Non me acordo. Pero bueno, é un pouco que teño que dicir desas formacións. Sin máis, creo que xa fixen a valoración necesaria tanto no Alto do Castiñeiro con algunhas delas, como tamén nos Vilares con Panorama. Isto foi a Festa dos Pazos, festa na que, bueno, cadrou moitos dos días en festivo laboral. Por exemplo, o día da París, o día do Combo. O día que máis xente houbo foi o día da Panorama, entre outras cousas porque estaba Panorama e entre outras cousas porque cadraba a víspera de festivo, estaba el campo petao. Ademais, sinceramente, é un sitio que non me gusta nada para gravar, porque é un sitio peado, é un sitio onde estreito, onde se pon a carpa e non deixa ver prácticamente nada. Entonces, bueno, o día de Panorama estaba un pouco agobiante. Los mejores días, o día da París e o día do Combo, tranquilitos aí, dispersos, moi guai, la verdad. Por certo, xa podo morrer tranquilo, xa podo tranquilamente morrer sin ningún tipo de problema, sin ningún tipo de ambaxe, sin ningún tipo de angustia, porque por primeira vez na historia, e diredes, tamén vai a cousas. Bueno, pois para min é unha cousa importante. Me saludou a París de Noia. Sí, me saludou a París de Noia, en especial Zeus. Non me lo esperaba para nada. Cando escoitei dixo, hostia, me quedé super roto.
Moitísimas grazas a París de Noia, moitísimas grazas en especial a Zeus por acordarse do meu traballo e por acordarse de min. Tamén me pasou unha cousa curiosa, unha cousa que ademais estaba o señor Seijas diante vendo. Para todos aqueles que non saibades o que é, ide ao seu podcast, vale? Se non encontrades, bueno, vades a ebooks, buscades Daniel Seijas Parco de Estrelas, ou se non vades ao seu Facebook e ali teno colgado. Aí temos unha conversación de algo que nos pasou nos Pazos. Está un pouco exagerado, vale? Pero gran base do que conta é verdad. Xa me ten pasado algo parecido algunha vez, pero non ca intensidade que me pasou ese día. Unha cousa curiosísima. Ide ao podcast e ali descubridedes. Bueno, eso foi o martes, o mércores e o xoves. Pero o venres, o sábado e o domingo tamén fomos de festa. Cambiamos de parroquia, cambiamos de localización, pero nos mantemos nunha zona xeográfica parecida. Seguimos na marxe sur da ría de Ferrol. Fomos ata a parroquia de Perlío no concello de Fene. Para todos aqueles que non saibades onde queda, os Pazos é máis complicado. Pero bueno, tampouco é moi complicado, Pero bueno, Perlío é máis fácil. Sabes onde está Astano? Se conocedes algo da historia industrial galega do século XX, pois seguramente sabedes onde está. Bueno, pois, se non sabedes, xa vos digo eu, recordades aquela promesa electoral do señor Feijóo do ano 2012, cando dixo que se iban facer 50.223 floteles para Pemex en Barreras e en Navantia Ferrol? Pois bueno, ali era onde se iba a facer algúns dos bloques daqueles famosos barcos que ao final non se fixo ningún. Bueno, sí, fixose un. E ya está. Pois ali mismo está a parroquia de Perlío. Ali fomos ver o venres a dúo de Ases, que sigo tendo a mesma opinión. Vinas na Bermú do Alto do Castilleiro me gustaron. Vinas desta vez na verbena de Perlío e tamén me gustaron. Un dúo que para disfrutar de boas voces, para disfrutar bailar, para disfrutar dun bo contacto co público, para disfrutar un bo repertorio de baile, sen dúbida algunha, un dúo super recomendable. E despois tiñamos a Orquestra Trébol. E a crítica da Orquestra Trébol é tan sinxela, tan curta, tan concisa como pode ser a crítica dos satélites ou como pode ser a crítica de América. Porque a Orquestra Trébol es un orquestón e non hai nada máis que decir. A nivel musical a orquesta é monumentalmente boa, sobre todo a parte de metais, escoitade como sonan. Arriba, arriba. Os saxos, sobre todo no merengue de introducción ese que acabades de escoitar agora, no de Seguimos Sumando, es que... ¡buah! Seguen ca súa sonoridade propia. Este tema, por exemplo, é un tema que monta moitas orquestas, pero ningunha como a monta a Trébol. Ni la primera. A nivel vocal teñen tamén un nivelazo impresionante. Ali teñen a Martín Carrión, teñen a Yamil Mesa, que o ano pasado me daba medo, pero sinceramente se acoplou a orquesta magníficamente. María Fraga, a incombustible María Fraga. E a nova fichaxe, este ano non tenemos a Lucía Revuelta. Bueno, que se va a hacer? E volveu para a súa terra. E temos este ano a Tania Feijóo procedente da orquesta Los Players. Como vedes, os Players, pa trovadores, pa Israel... Todo quedou máis ou menos na mesma casa. Non na mesma, pero parecida. A nivel vocal, a nivel musical, tremendos. A nivel de repertorio, o de sempre. A Trébol é unha orquesta super adaptable, super moldeable. O público é un pouco do estilo de satélites. Unha orquesta que non lle ten medo a ningún tipo de público. Que se ten que botar algo máis de actualidade no primeiro pase, pois hai que botar un pouco máis de actualidade. Que hai que botar menos, hai que botar máis baile, pois se bota máis baile. Non hai moita cousa que decir. Trébol é un orquestón nese aspecto, non? No caso de Perlío, eu sei que poden variar o primeiro pase por completo, pero no caso de Perlío, neste caso en concreto, teño que decir que o primeiro pase de Trébol foi un primeiro pase completamente de baile. Meteron, creo que foron 3 pasodobles, un deles cantou no María Fraga abaixo co público, como ten que ser. Meteron algún popurri de cumbias clásicas, pois que si la cachita, golpe con golpe. Bueno, aí hai algún tema que o mellor está un pouco máis trillado da verbena do desexado, pero compensa, non? Porque nese mesmo popurri teñen un par de temas que o mellor sí que non sonan tanto na verbena. Meteron 2 popurris de México, quizáis o segundo, xa cara ao final do primeiro pase, igual aí eu non metería, pero bueno, decidiron non meter porque había bastante veteranía. Bueno, está bastante ben. E despois tamén teñen algún merengue propio, como por exemplo os que estábamos antes, o de Seguimos Sumando, e algún máis que teñen no repertorio que mola un cacho largo. E ao final do segundo pase empezan xa a meter algo de actualidade, sin volverse locos, alguna pincelada, La Tormenta por aquí, a ritmo de merengue. Por certo, lo montó la París, lo montó la Olympus,
todas montan la tormenta merengue. Gracias a Deus que Trébol lo hace a su rollo, lo hace a merengue, pero non sona como outras orquestas en Galicia, e iso se agradece moitísimo. Meten Que ya no me llame, mete algún tema máis por aí, mete tamén un popurrí de valses, pero o que quero decir é que o primeiro pase de Trébol é un pase de baile, de disfrute. Que sí, está moi enfocado cara a veteranía, pero que a mí, personalmente, lo disfruto como un enano. Eu cando estaba vendo o primeiro pase de Trébol dixen, Dios mío, a ver que digo negativo desta orquesta na crítica, porque la gente me va a crujir, me va a decir que es un favoritismo, bla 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 bla. Hasta que me puxeron a crítica en bandexa. Porque a Trébol, sí, a Trébol, remata o primeiro pase con... Pois sí, remata o primeiro pase con Camina. A mellor versión, o mellor arranxo que hai na verbena de Galicia. Pero Camina, al fin e al cabo. No segundo pase empezan con Scooby-Doo Papá. E despois fan un segundo pase moi guapo. Prácticamente todo o que fan, bueno, prácticamente non, pero unha gran maioría do que fan no segundo pase é actualidade. A meirande parte arranxada, a cumbia, a merengue. Teñen algún tema que non yo escoitei de momento a ninguna orquesta, que é o de... No te vas. Sin mí no te vas, creo que é unha cousa así. Que é do que se separou agora, como os tonechos, o chino este, bueno, pois ese, o Nacho, non sei cal dos dous é. Un deses é, o que ten menos pelo, pois ese. Fixeron a cumbia, creo que foi, meteron o patio, bueno, meteron temas aí de actualidade arranxada a cumbia e a merengue no segundo pase. Despois fan un pequeno impás de transición cun os reggaetós deste ano a ritmo normal, xa para que a xente aí a juventud se vuelve to loca, e despois rematan o segundo pase con un popurrí de música dance, que se non fora, porque ao final non levan la dasa del estregue, es clavadito al de París de Noia 2017/2018. En definitiva, a Orquestra Trébol me parece un orquestón monumental que a nivel musical, a nivel vocal e a nivel de repertorio me parece impresionante, de lo mejorcito que temos en Galicia, con moitísima diferencia, e non poido decir nada máis. Que Camina non me gustou? Bueno, no, pero se le perdona. Que Scooby-Doo Papá no segundo pase, bueno, pero se le perdona. É la Trébol. A cambio, nos dá un resto do primeiro e segundo pase magnífico. Sin más. Por certo, tamén sei que o segundo pase da Trébol son capaces de facer bastante rock ao final do segundo pase. Sei no porque vin o ano pasado nas festas de Valdoviño. O sonido, perfecto, maravilloso. En su sitio, como tiene que ser. Ni moi alto ni moi baixo, normaliño, como ten que ser. Perfecto. Isto foi o venres, disfrutamos dunha verbena maravillosa. O sábado, bueno, tuvemos a outra das dúas irmás da familia Sitio, que eu lle chamo, da Orquestra Trébol. Por unha parte a Compostela, unha das orquestas máis senlleiras e importantes da historia de Galicia. Ademais, non me equivocaría se digo que foi a orquesta con máis galega, con máis proxección internacional. E despois tiñamos un pouco a outra punta, que é a Orquesta Israel, que é quizáis a máis nova das orquestas que teñen, bueno, que ten desa mesma familia. Xa sabedes que son todas orquestas de funcionamento similar, de esquema similar, mellor dito, e pois cambia bastante o tema de execución, repertorios, algunhas non son exactamente iguais, bueno, xa sabes. En canto a Compostela, unha orquesta que a nivel musical moi ben, quizáis non ten esa rotundidade que pode chegar a ter a Trébol. Está moi ben a nivel musical, pero quizáis non é ese nivel da Trébol. Está cerca, pero aínda non lle chegou. A nivel vocal, indudablemente me gusta moito máis esta Compostela que do ano pasado. Vamos, con moitísima diferencia. Quizáis, bueno, fixaron aí a Daniel Aguilera, que eu pensaba que era asturiano e ao final resultou ser canario. Xa me parecía a min que se xeva moito para ser asturiano. Bueno, canta bastante ben o rapaz ese, ten a Lalo Piñeiro, un pouco o heredeiro de Tito Fuentes, Susana procedente da Orquesta Galilea e Diana de Atenas, que me sorprendeu moitísimo o ano pasado que eu vin en Atenas. A nivel de repertorio, bueno, eu o que vin do primeiro pase foi un primeiro pase un pouco Trébol, un repertorio de baile clásico, con cumbia clásica, metendo mexicanas, metendo, por exemplo, dous pasodobles que canta Lalo Piñeiro no medio do público, incluso chegou a botar un bolero. ¡Puf! La locura extrema. Madre, un bolero en la verbena, esto incomprensible. Cantos anos fai que non escoitades un bolero na verbena, exceptuando a Orquesta Poceiro, que si os botaba, pero iso xa é outra historia. E iso que fai uns anos, Café Quijano sacou 3 discos de boleros. Ni la primeira orquesta montou nada diso. Ni la primeira. E eran canciones guapísimas, pero bueno. Claro, es que para la verbena no vale. Bueno.
Vale el Scooby-Doo. O tema, botaron ese bolero, despois botaron cumbias clásicas, como digo, e despois meteron algún tema de actualidad, por exemplo, Una Lady Como Tú e Que Pasó, Cásate Conmigo, na versión esta que fixeron no vídeo con Arena. Un pouco o esquema de Trébol en canto a repertorio, meter un pouco de todo, máis ben tirando a baile, pois típico deste tipo de formacións, e con algunha pincelada de modernidade, pero sin volverse loco, simplemente un poquito para que, oye, tamén ter certo contacto xa ca xuventude que hai abaixo, ¿no? Acertado, a mí personalmente me parece un primeiro pase acertado. Que pasa? El primer pase lo rematan con que va a ser? A ver, con que? Xa está, corta, non lo quiero escuchar máis. Rematan con Cansina. Outra máis. E nunha versión moi parecida a de Trébol. Normal. Camina, da un paso al frente y respira. Tírate por un precipicio y déjanos vivir en paz. Por certo, tamén botaron esta canción. Ai, que recordos. No segundo pase non recordo con que empezaron. Non lo recuerdo. Pero o segundo pase tamén me chamou bastante atención, porque si é verdade que na primeira parte botaron algo de actualidade. Bueno, algo de actualidade, botaron actualidade, botaron lo malo, botaron 3AM, botaron non sei que, botaron non sei canto. Despois fan un impasse aí, cunhos merengues do ano da Cachipumba, nos que incluyen, non sei se escoita ben, Cabellito de Palo, La Loba, La Ventanita e tal. Fora coñas, pero estes temas foi os que máis cantou a xente de Perlío. Espectacular. E despois xa pasan a facer algo máis de rock pop. Botaron ali unha canción de... como se chama? Los amigos no deben besarse, los amigos no se pueden besar, ou queda feo que los amigos se besen. Unha cousa así se chama a canción. Como vedes, estoy a tope con la música de actualidad, me las sé todas. Despois tamén botaron algún tema de Fiti Fitipaldis. Eran tempos nos que todas as orquestas levaban temas de Fiti Fitipaldis, ahora non lo lleva ni Cristo. Entonces, é de agradecer. Botaron algo de AC/DC, pero non se pasaron moito facendo música rock e pop típica de todas as orquestas, a verdade, e iso se agradece. Ata que remataron o segundo pase ca canción esta do fillo de Bárcenas, deste Dous Sobres, acordadevos? Bueno, pois ese, o fillo canta e ten un grupo, e acabaron o segundo pase con ese tema. Guai, polo menos, eu polo menos hoxe escoitei a cinema, creo. Oye, que queredes? Me parece correcto. Como se chama o grupo? Banquete, Banqueta. Algo así é, ¿no? A ver. Se chama o grupo. Ai, Taburete, se chama Taburete. Falada xa de Compostela, que me pareceu correcta. Por certo, teño que dicir unha cosa de Compostela. Compostela no primeiro pase sonaba moi fina, un volumen moi correcto, aí todo moi ben, se podía incluso falar moi ben. Pero no segundo pase non se escuchaba unha mierda, non se escuchaba un pijo, nada, cero. Había unha cantidad de xente bastante grande, había carpa, a xente toda estaba falando. De feito, vadelo ver nun vídeo da Cale, creo que é o vídeo de Lo Malo, que se escoita máis a xente que a orquesta. Entonces, a ver, eu non estou de acordo que as orquestas meten aí a cholón volumen, como por exemplo pasaba con Panorama fai uns anos, ou como pasa ás veces con París, ou como... Pero hostias, polo menos que se escoite, que se diferencien as voces, porque se non é complicado. De feito, eu estuve en mitad do segundo pase medio ladeado, un pouco lonxe da orquesta, e non se escoitaba nada. Bueno, vamos co Israel. Israel é unha orquesta que se refundou no 2012, creo que foi. É unha orquesta que eu fun vendo ao longo dos anos, e... yo lo siento, con todo el respeto de mi corazón a todos aqueles que conformaron parte da Orquesta de Israel hasta o ano pasado, pero Israel é que non había por onde pillala. Eu recórdome fai 2 anos ver a Israel e un desastre pero completo, a nivel musical, a nivel vocal, e iso que tiña xente boa, a nivel vocal. O do repertorio xa non tiña nome, ou seja, o repertorio que facían no segundo pase era todo o que facían no primeiro. O sea, aquela orquesta era un desastre. Hasta que chegou o ano pasado. O ano pasado fixaron fichajes, prácticamente se cepillaron a toda a orquesta. E o ano pasado eu vine a finais de tempada, precisamente compartindo festa con Compostela, na mesma data, e dixen, bueno, oye, polo menos é unha orquesta que está funcionando, polo menos non repiten temas, todos os temas, polo menos van acorde un pouco o que ten que ser. Este ano, a nivel musical, melloraron. Para meu gusto melloraron, sobre todo a nivel de metais, a orquesta sona con máis empaque, sin máis.
A nivel vocal, bueno, sí é verdade que eu noto un pouco a falta de Carlitos Laje, pero como a dianteira, os tres pilares fundamentais son as tres rapazas, pois sí, é unha son baixas importantes, tanto a de Carlos como a de Dani, pero creo que os rapaces que están agora súplenos de maneira correcta, entonces máis ou menos o nivel vocal está por aí, máis ou menos. E en canto ao repertorio, pois bueno, teñen unha primeira parte do primeiro pase máis ben de baile clásico, cumbia de toda a vida, algún vals, incluso botan unha copla, botan uns merecumbés. O popurrí de merecumbés me gustou moito. O popurrí de cumbias menos porque está máis trillado que el disco duro del Partido Popular. Pero a verdade é que o resto, bueno, non está de todo mal. E despois, da metade do primeiro pase para adiante, pois si é verdade que se convirte nunha orquesta quizáis máis juvenil, que mete un pouquiño máis de música de actualidade arranxada que Trébol ou que Compostela nesa festa. Estou falando de Perlío, vale? Sí, mete máis actualidade. E eu xuraría que creo que non levan nada de actualidade do ano pasado. Creo que toda a actualidade que montaron no primeiro pase é a actualidade deste ano. Eu xuraría que sí. E agora diredes tamén, chamarlle a actualidade do ano pasado. Bueno, chamalle a actualidade do ano pasado porque non sei que estilo de música é. Non sei, porque reggaetón, como reggaetón tampouco é. Trap tampouco. Electrolatino, non sei. Entonces non sei como decirlo, digo, actualidade do ano pasado e listo. Entonces, como digo, teñen unha primeira parte do primeiro pase quizáis de baile un pouquinho máis clásico e despois van tirando máis hacia unha música de baile, pero un pouquinho máis moderna, máis actualizada. Rematan o primeiro pase con Besos en Guerra. Parece que o terminas con Camina o terminas con Besos en Guerra. Si te sales de aí te fusilan ou algo parecido, porque si no, non termino de comprender. No segundo pase empezan con Scooby-Doo Papá e o resto do seu segundo pase é actualidade arranxada, actualidade deste ano. Como digo, o repertorio o remodelaron bastante, no caso de Israel. E despois fan aí un impasse con Proud Mary, unha canción para mí de las mejores de la historia de la música, e despois xa pasan ao rock. Que pasa? O que pasa é que a parte de rock da Orquestra Israel é máis plana que esta mesa, porque basicamente son os temas que todas as orquestas montan nos seus repertorios. Escape, os temas sempre de Escape, os temas sempre de CDC, os temas sempre de Bon Jovi, os temas sempre de bla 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 bla. Entonces, bueno, está ben para dar caña, vale, porque ao fin e ao cabo estás no final do segundo pase, que sinceramente tampouco, mira, echa lo que tengas que echar y punto, pero home, un pouquinho de diferenciación sí que se agradecería. E iso é un pouco Israel. A mí personalmente, a nivel musical, creo que a orquesta sona mellor que o ano pasado. A nivel vocal, por aí. E a nivel de repertorio, o esquema é o mismo, pero sí vin que o repertorio prácticamente todo o que estrenaron de actualidade, como digo, é novo. Despois, o tema de baile máis clásico, pois sí é verdade que é o que xa levaban o ano pasado. E pouco máis teño que decir de Israel. Eu precisamente unha das últimas festas nas que fui na tempada pasada foi Compostela e Israel en San Claudio, en Ortigueira. E empezando a tempada, porque realmente xa levo moitas festas, pero realmente estamos empezando a tempada porque ainda estamos en maio, vin a Compostela e Israel. E a valoración é que Compostela a mí me gustou bastante máis que a Compostela que vin aquela fecha, e Israel non me gustou moito máis en xeral, pero sí que vin que a formación está quizáis un pouco máis pulida e que quizáis a nivel musical sona un pouco máis rotunda. Xa un pouco a valoración xeral. Por certo, Israel, de iluminación, fatal, malísima. Mucha pantalla P10, mucha pantalla todo lo que tú quieras, pero si metes pantalla de esa definición a 0% de opacidade, tes que meter unha iluminación lateral consistente, porque si no, non se ve un carallo. Vale, un escenario oscuro, un escenario lúgubre, parece casi as casas estas abandonadas que hai polos pueblos onde están as vellas mortas por aí. Non sei, non me gustou nada a iluminación. E despois, o tema do son, tampouco me gustou en demasía, un son desorbitado en moitas ocasións, sobre todo no segundo pase, bueno, desorbitado completamente, dende o meu punto de vista. O domingo tamén fomos de festa, fomos ver Atlanta, de Vigo, unha orquestiña máis humilde, unha orquestiña máis pequena, pero bueno, que cumple moi ben a súa función, unha orquesta que a nivel musical e vocal cumplen, un repertorio de baile, tamén teñen algún tema de actualidade arranxado, e unha orquesta que cumple ca súa función porque toda a xente que estuvo ali durante o período que estuvo tocando, pois a verdade é que a xente se entregou, bailou, e nese aspecto a verdade é que a orquesta funcionou moi ben. Unha orquesta que, como a todas as do seu estilo, valoro moitísimo porque son orquestas que o seu principal objetivo é facer festa, facer disfrutar a xente. E eu creo que a meirande parte destas formacións o consiguen, así que
o meu recoñecemento para todas elas. E nada máis, o único como negativo que lle vin a Atlanta, contextualizando que tipo de formación é o son. A mí o son non me gustou e ademais nada, estaba como moi empastado, ás veces non se diferenciaban ben as voces. Bueno, non sei se o mellor era que non estaba fino técnico ese día, porque eso tamén suele pasar. As orquestas non sonan ben sempre, non sonan igual sempre, pero bueno, ali en Perlío floxeaba un pouquiño nese aspecto. E bueno, isto foi todo o que tiña que decir neste primeiro resumo semanal. Antes de nada, quero decirvos que esta fin de semana tamén hai festas. O próximo 25 e 26 celébrase en Valdoviño a festa do Corpus Christi, e ali tenemos o venres a Satélites e a Marbella. Que ganas teño de facer unha crítica de Marbella. Máis ganas tiñas de facela o ano pasado. Este ano va, pero o ano pasado tiña moitas ganas de facer unha crítica de Marbella. E o 26, o sábado, estará de moda con New York. Tamén teño moitas ganas de falar de New York, ainda que non seré cruel con ela porque, bueno, eu sei por qué. Creo que despois hai Bermú o domingo e tamén hai festas en Vilaboa, tamén no concello de Valdoviño, pero xa queda máis no monte, ali onde está o maravilloso embalse das Forcadas, cheísimo de mierda, buenísimo, de donde bebemos a hoja todos os ferrolás, menos eu, que non bebo a hoja do grifo. Ali está o sábado 26 Panamá e Cinema, wow, que novedad, e o domingo estará a Orquesta Trébol. Si que xa sabedes, zonas de Ferrol e arredores, tedes festa para di tomar a partir de agora todos os fines de semana. Bueno, pois isto foi todo deste resumo fin de semanal, deste séptimo resumo fin de semanal, ou deste primeiro resumo semanal da tempada 2018. Moitas formacións vistas, moitas festas, moitos kilómetros e moitas dores de espalda. Vos lo digo de verdad, estou pensando, ahora que estou ganando tanto carto con estes vídeos, pa que vou ir gravar a orquestas? Estou pensando en retirarme. Estou pensando en retirarme de gravar orquestas. La verdad, vos lo digo de verdad, cando chegou o viernes estaba destrozadísimo de la espalda. Pero bueno, é o que hai. Sarna con justo no pica, como diría na miña casa. Tamén quero dicir unha cousa, xa o deixei no Alto do Castiñeiro. Vi moitas formacións, moitas, e sigo dicindo o mesmo. Compostela, Trébol, Panorama e París. Rematades todas con Camina. Non o poido comprender. Non o poido entender. De verdade vos lo digo, non o poido comprender. Non podo. Tamén quero agradecervos a todos vos o apoio que estades brindando a Cale. Algún comentario de algún componente de algunha orquesta que deixastes tamén por aí en algún vídeo. Graciñas de verdade. Nada máis, isto foi todo o vídeo. Espero que vos gustara. Se vos gustou, xa sabedes, dejar un like bien grande. Se non vos gustou, pois nada, faced o que queirades, xa total, a estas alturas de la película. Compartid, comentad e opinad e nos vemos en el próximo vídeo. Adeus.